Tamén era un importante deus en varias cidades como Atenas, que aquí era o segundo máis importante. Pero, por exemplo, en Corintio ou en outras cidades era o xefe da polis. Poseidón concibía illas e mares en calma, e se enfadaba marchaba co seu tridente e provocaba naufraxios, terremotos, tempestades, etc. El e Odisea levábanse moi mal, polo que isto provocaba que este non regresase á súa casa. Os mariñeiros moitas veces ou case sempre pedíanlle que tiveran unha viaxe segura. Según Pausanias, Poseidón pertencía ao oráculo de Delfos, pero todo isto antes de que Apolo o substituíse. Apolo e Poseidón colaboraban en moitos aspectos. E ás veces Poseidón provocaba perturbación mental. Despois de saber a información sobre Poseidón, vou facerlle esta entrevista a miña tía que traballa de pescadeira. Que é o que máis che gusta do teu traballo? Pois o que máis me gusta é recibir os pescados fresquiños todos os días, porque traballamos o peixe da ría. Me gusta moito vendelos e tratar coa xente, e sobre todo vender moito. Que elixiches este traballo? Pois a verdade que elexir non elexín, tocoume, porque montei unha empresa, e entonces non me quedou máis remedio que aprender así todo rápido, e logo xa me foi gustando, era un traballo que me encanta. Cambiarías algo do teu traballo? Pois o único que cambiaría sería entrar un pouquiño máis tarde, que entre as 7 da mañán, e aparte, nada máis, creo que estou moi contenta. Poderías contarnos algunha anécdota que te pasara a ti no traballo? Seguro que sí, aparte de o típico resbalón no hielo que caes, que estás a punto de cair, logo as señoras que son moi simpáticas e cando me dicen, digolle, ai, que lle fago a merluza? E diceme, me la toreas? Teño moitas ganas de coller a capota e facerlle. Despois de saber a información que sabes de Poseidón, e xa para rematar, sinteste identificada con el? Eu penso que sí, porque cando me cabreo ali na pescadería hai case unha tempestad e logo teño que marchar para relajarme e cando volvo xa está a agua apaciguada. Eu penso que sí. E ata aquí chega o meu traballo, espero que vos gustase. Grazas. Ola, son Samuel e vamos falar de Poseidón. Poseidón foi venerado en Pilos e Tebas na Grecia medicénica a finais da Edade de Bronce, pero foi integrado no Panteón Olímpico, posterior como irmán de Zeus e Hades. Ahora que che falei un pouco de Poseidón, conocías este dios? Teño ouído falar del, pero non sei moito máis tampouco. Na escola ouí falar del, claro. Por que escolleches este traballo no mar? Pois eu traballo no mar porque daquela pois había que axudar un pouco na casa, e como había barco pola casa, pois fui para o mar. Pero estou un pouco repetido. Algúna anécdota que tuveras no teu traballo? Tuve varias, pero bueno, a peor de todas, ou máis bonita, segundo o civil, foi cando caí ao mar ás 4 da mañán e rescataron. Esa foi boa, foi boa. Se chegoume ben, chegou. Cambiarías algo do teu traballo? Home, xa se cambiou moito porque a maquinaria foi se modernizando, pero bueno, algúns cambios ainda habría que facer. E ti estás contento co teu traballo ou cambiaríalo? Home, xa estuve máis contento do meu traballo porque cando empecé a mar, pois defendíase defendíase ganar cartos. Pero hoxe en día, con tantos topes e tanta politicada e tantos impuestos que nos poñen, a flota está se vendendo porque non ganamos para gastos. Cambiaría, pero para traballo en terra. Bueno, hasta aquí as preguntas sobre o mar. Xa está. Boas tardes, eu son Estela Viñas e el é o meu tío David. Hola, que tal? David é un mariñeiro daqui, de Cambados, e hoxe vamos falar un pouco sobre el. Pero antes imos dar uns datos sobre o deus do mar, Poseidón. Poseidón é un dos 12 deuses do Olimpo. É o deus supremo do mar, dos océanos e das augas, coñecido polos romanos como Neptuno. É fillo de Cronos e Rea. E despois da titanomaquia, os tres irmáns varóns, Zeus, Poseidón
e Hades repartíronse o mundo, quedándolle a Zeus os ceos, a Poseidón os océanos e a Hades o inframundo. Dice que Poseidón, coa axuda de Apolo e un mortal, construíu a muralla de Troia. Poseidón tivo diversas mulleres e moitos fillos. En realidade é un deus moi importante para a mitoloxía grega e romana. Agora que sabemos un pouquiño máis sobre o deus Poseidón, imos facerlle unhas preguntas a David para ver a relación entre o seu traballo e Poseidón. Así que contanos, ti que relación ves entre o teu traballo e o deus? Pois eu creo que hai moitas semellanzas, porque Poseidón cuida de los océanos, de las mares, e eu me gusta trabajar en el mar. Si non nos cuida él a nós, que nos va a cuidar? Entón, desde cando levas traballando no mar? Yo llevo, como por esa campaña, 9 años. E por que decidistes traballar de mariñeiro? Decidí trabajar de mariñeiro porque la construcción acabouse, entendes? Me metí en el mar así por ir, a ver si me gustaba, pero el primer año me gustó, el segundo ya me gustó más, el tercero ya me gustó más, hasta así. Entón, cando eras pequeno, xa querías traballar disto? No. Yo de pequeño quería trabajar en otra cosa. Lo que pasa que esto me surgió, me gustó y aquí sigo. Cal foi a peor experiencia que tiveches no mar? Hace cuestión de 3 años, un día estábamos en el mar y se levantó una de viento y el mar se enterraba en el mar. O sea, el barco se enterraba en olas, ¿entiendes? Hasta que lleguemos a tierra. Cuando lleguemos a tierra estamos todos blancos como si fuéramos platos. E por último, a ver, contanos, disfrutas do teu traballo? Sí, mucho. E o cambiarías por algún outro? No, estoy muy contento con mi trabajo. Pois, moitas grazas. A ustedes.